O Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés incorpora novos campos de formación. Entre eles salienta o sector vitivinícola, un piar fundamental da economía da comarca e que busca traballadores especializados. Imos asignar convenios nas próximas semanas con empresas do sector vitivinícola, que é certo que está aquí a alcaldesa de Cambados, un referente deste sector, pero tamén teño que dicir como alcaldesa de Meis que parte do traballo dese albariño que se vende logo en Cambados se cría en Meis, no noso concello, onde hai grandes plantacións de albariño. Entón, eu considero que é fundamental que nos impliquemos en estes sectores que teñan relevancia na nosa comarca. Ademais do mundo do viño, a 8ª edición deste plan de emprego incorpora formación en horticultura, siderometalurxia e formación específica no sector eólico. Ademais, continúan os cursos centrados na industria 4.0 con contidos relacionados co manexo de drons, a impresión 3D ou a digitalización documental. Un paquete formativo amplo e diverso que para a presidenta da Mancomunidade ven avalado polos seus resultados. Vende a cadar o primeiro posto de Galicia, nos anos anteriores acadou o segundo e o terceiro posto, pero este ano acadou o primeiro posto e iso é por algo, non? E é polos seus resultados, pola implicación especial que ten a Mancomunidade de Salnés en este programa, non? Los resultados hablan por sí solos. 87 contratos laborales en el anterior proyecto para 100 alumnos. A nivel de formación, 15.980 horas de formación certificada real. No certificada, certificada real, con las firmas presenciales. Una media de 416 horas de formación por alumno y una media de 10 títulos por alumno. Nesta edición van participar un cento de alumnos. O programa conta cun investimento de 284.000 euros, dos que a Xunta achega 250.000.